no cole as melodías de fondo. Esquecémonos doutro dos grandes da nosa música, Carlos Núñez. Ten razón, Jairo, tamén tivemos o placer de disfrutar deste gaiteiro galego que ten moita zona en todo o mundo. Pois precisamente os alumnos e alumnas de cuarto interpretan unha das súas cancións, Moita Festa. Pois iso, sigamos con moita festa. Forte aplauso.